perfil de usuario que manexamos, pois habitualmente xente de miña idade, tirando un poquinho cara a xente maior. Entón, bueno, é unha actividade que está orientada tanto hacia o seu benestar físico como psicolóxico. Nunha sesión podes traballar perfectamente, coller os pasos, coller o ritmo, vamos, conseguir os obxectivos plantexados sin ningún tipo de problema. Mentras o doutor non lle contraindique, non hai ningún tipo de problema para facer aquagym. A auga pois, non suele dar ningún problema, salvo que hai algún tipo de alerxia pois, ao bromo, ozono, cloro, etc. Máis alá dos beneficios aeróbicos, das adaptacións cardiovasculares de corazón, sistema respiratorio, etc., que permite pois, controlar peso, controlar pois, algún tipo de problema pois, de diabéticos, controlar calquer tipo de enfermidade nese sentido. Os beneficios para un suxeito san son os que poden ser de calquera outra actividade, insisto, tanto desde o punto de vista da forza como da asistencia, e aparte un punto positivo que ten a auga que non suele limitar tanto os rangos articulares. A auga non suele acordar o músculo, entón non suele dar ningún tipo de problema. En ese sentido é un medio moi positivo, pero tamén temos que saber que se alguén ten hipotonía, ten un tono moi baixo, a auga é posible que o rebaixe un poquinho máis aínda. Entón, bueno, manexando ese tipo de parámetros non ten ningún problema e os beneficios son moitísimos máis que as contraprestacións. Síntense competentes, síntense ben, síntense áxiles, sinten que non ven un límite aí que non poden pasar. Entón, eso motiva especialmente e por eso siguen repetindo, evidentemente. Creo que é unha clase que se traballa e que se divirte un. Entón, cando sumas traballo, sínteste ben, e diversión, aceptación, etc., creo que é unha aposta segura de éxito para facer actividade física. Eu diría que si proban, que van a repetir.